Moi bo día a todas e a todas. Hoxe nesta rolda de prensa o primeiro que queríamos facer era unha valoración sobre o resultado das eleccións en Francia. Nese sentido, o primeiro que quería dicir en nome do BNG é expresar a nosa satisfacción porque non goberna a extrema dereita neste país. Todos e todas estábamos moi pendentes e preocupados por cal sería o resultado das eleccións francesas, que o certo é que nos deixan como gañador o mal menor. Quero tamén sinalar que desde o BNG mantemos unha distancia importante co proxecto que representa Macron. Macron encarna o neoliberalismo de facultade, é o candidato da banca, vai a gobernar ao ditado das grandes corporacións europeas e do capital financiero e é un presidente que claramente sae a socorrer un modelo de Europa que fai augas por todas partes. Podemos decir que Francia librouse da extrema dereita, pero non das políticas antisociais e de recortes que representan a dereita e o programa do neoliberalismo. De feito, acabamos de coñecer que os seus primeiros anuncios son máis recortes laborais, darlle outra volta de torca aos dereitos dos traballadores e das traballadoras e novos recortes no sistema de pensións. Mais hai algunhas cuestións de fondo que tamén saen ao albor do resultado destas eleccións francesas. Vemos, en primeiro lugar, como hai un reforzamento da dereita e da extrema dereita que non é unha boa nova para o conxunto dos traballadores e traballadoras e dos povos de Europa. Eu estou segura que unha parte moi importante do resultado das eleccións francesas ten que ver coa decepción que xerou o anterior presidente, Hollande, que acabou facendo xusto o contrario do que prometera e aplicando duramente o programa neoliberal e vemos, por o tanto, como hai un problema de fondo en que unha parte da esquerda e da socialdemocracia europea están abrazando as políticas do neoliberalismo e reforzando a dereita. En segundo lugar, hai que destacar que Le Pen sae derrotada destas eleccións, pero non vencida, e que, desde logo, non hai que menospreciar o importante número de franceses e francesas que non acudiu a votar, que optou pola abstención. Este panorama deixanos ou alértanos de que hai un descontento moi importante en amplos sectores sociais que están castigados polas políticas de austeridade que impuxo a Unión Europea, políticas que están provocando un incremento da pobreza e das desigualdades sociais e, por o tanto, que hai cada vez máis sectores que están cuestionando o actual modelo de construción europea, que rexeitan as políticas de austericidio impostas pola Troika e que, nese sentido, as forzas políticas do ámbito da esquerda temos que apropiarnos da defensa dos dereitos dos traballadores e das traballadoras e dun cambio de modelo ao servizo das persoas e dos povos. Nós, desde o BNG, desde Galiza, queremos contribuir á construción dunha outra Europa que non só é posible, senón que é imprescindible. A Europa dos povos, a Europa da xustiza social e a Europa da paz e a solidaridade internacional.